O Apalpador rematou este mércores o seu percorrido visitando as diferentes vilas da provincia de Pontevedra. A Deputación puxo en valor de novo esta figura tradicional de Galicia dentro da 8ª edición do Nadal Galego. Entre as vilas que visitou este mércores para animar aos nenos e nenas, o home do Courel chegou a Pontecesures. A súa primeira parada foi a prazuela da igrexa. Sí, era unha visita programada, agardada tamén por toda a cativada de Pontecesures e, bueno, é unha maneira de achegar estas tradicións que temos en Galicia a este público máis novo que moitas veces, pois, bueno, en época de Nadal, pois, eso, non interactúa tanto mellor na rúa e, bueno, a verdade é que sí, que hai moita cativada hoxe aquí na plazola de Pontecesures e, bueno, está sendo unha mañá bastante completa. Coa visita do Apalpador, os nenos e nenas botáronse ás rúas para gozar e aprender coas cancións, bailes e xogos tradicionais galegos. Como lle tratamos de inculcar a esa cativada, pois, unha vida sana, o amor pola natureza, polas árbores, por todo aquilo que de un tempo a esta parte se ten un pouco esquecido, quizá por centrarnos o mellor noutras tradicións menos arraigadas na nosa terra, pero que non debemos deixar esquecidas, sin dúda. Precisamente, poñer en valor a tradición e a historias de Galicia é un dos obxectivos da Deputación de Pontevedra co percorrido do Apalpador. Absolutamente, hai unha serie de estereotipos que tradicionalmente, pois tamén a través e un pouco obligados por todo este comercio no que vivimos inmersos, pois se ten un pouco desviado da idea orixinal das persoaxes orixinais que da nosa nenez e que están máis vinculadas, sin duda, a Galiza, non? Os máis pequenos non foron os únicos que gozaron coa visita do Apalpador. Os pais, nais, membros da corporación local e demais veciños tamén cantaron e bailaron coas cancións do home do Courel. O Apalpador rematou o seu percorrido deste Nadal visitando máis concellos da nosa contorna como Vilagarcía, Portas e Caldas.